Isto Río Natura Monbus faise forte ante as dificultades, entra en postos de playoff na peor semana do ano coa lesión de Oriol. Coa marcha de última hora do seu mellor xogador, Muscala, e xogando nun campo complicadísimo ante o Herbalife, demostrou a súa fortaleza logrando a sexta vitoria consecutiva nun partidazo de Alberto Corbacho. Cada vez que Corbacho colleu o balón e lanzou a canastra, o son que acompañou foi este. O de admiración. Corbacho aniquilou a Gran Canaria con 26 puntos, 7 triplas, récord seu e de Obradoiro na ACB. Algunhas con esa asinatura tan rebirichada súa. Da súa man e a de Delas, o cadro galego tomou 5 puntos de vantaxe no primeiro cuarto. No segundo comezou a ofrecer a mellor versión da súa defensa, deixou o rival en 8 puntos. E en ataque apareceu a inspiración de Bertins. O descanso, 26-39. O sufrimento chegou á volta dos vestiarios. Herbalife subiu o seu nivel de intensidade e a ofensiva galega encallou. Davant de Newly, Gran Canaria deixaba a diferenza en 4 e anunciaba un último cuarto complicado. Mais se algo motiva o espírito obradoiro son as dificultades. Desde atrás, Río Natura aguantou o partido. Só permitiu 9 puntos do rival nos últimos 10 minutos. E a partir de aí, Corbacho marcou a diferenza. Sexta victoria consecutiva. Nas Palmas, o que fixo calar os aficionados e puxo a festa na pista, non se enganen, ese foi Corbacho.